Ola, benvida a Radio Carcamán, a radio do noso cole. Estamos encantados de terte aquí, Ana, que casualmente é a nai de Andrea, a nosa compañeira. Na Radio Carcamán queríamos saber máis sobre a túa vida no mar. Podes nos axudar? Sí, claro, e gracias. Podes nos contar primeiro que o que fas no teu traballo? Pois eu son generalmente mariscadora, que é coller marisco. Collemos ameixas e o berberecho. Limpiamos as playas, as coidamos e as vixiamos. Ola, eu son Anxo e gustaríame saber se de pequena xa sabías algo do oficio ou tiveses que empezar de cero. Sí, xa sabía, porque desde pequeniña xa iba con miña nai. Como Andrea tamén xa veu algún día comigo cando está de vacacións, e xa sabía do que iba. Con cantos anos empezaches a traballar no mar? Pois con 13 anos, de que salín da ESO, que antes era o obligatorio, aos 13 anos, pois non me apetecía estudiar, non sabía que facer, entonces pois para traballar. Tes horarios ou depende da seca cando vas traballar? Depende, hai días que ven moi temprano e hai días que ven máis tarde, según vamos sempre unha horiña antes de que estea toda seca, para ir baixando coa marea. Que é o mellor e o peor de traballar no mar? O mellor, pois que tes son moi pouquiñas horas, tes un horario flexible, podes coidar dos teus fillos, atender da casa, dache tempo a moitas cousas que outros traballos con 8 10 horas non che dá. O peor, pois que cando chove, fai vento, temporal, eso todo é encima túa, molladuras e todo eso. Eu son Iago e quero saber a que hora empezas a traballar. Pois o que che dicía antes, hai veces que empezamos moi temprano, a mellor ás 6:30 da mañán no verán, porque abre o día pronto, e como máis tarde vamos ás 12 do mediodía, porque a lonxa empeza a vender ás 3 da tarde. Entonces ás 3 da tarde o marisco ten que estar ali, na lonxa, para que sea vendido. Que facedes co que pescades? Pois o levamos ali á lonxa, o clasificamos según o tipo de ameixa ou o que levemos e o poñemos nos seus sitios para que os compradores a paguen según o precio que a subasten. Cal foi o teu mellor e peor momento traballando no mar? Pois, a ver, mellores hai moitos, porque, xa che digo, é un traballo que comunicaste moito coa xente, podes falar, non tes un xefe que che exija termina xa, si ti queres bulir, bules, si non queres bulir, non bules. Así en especial ningún malos, pois, a ver, che conto unha historia de cando eu era moi xoven. Estábamos traballando aí na praia do Bao, non sei se a coñecedes. Sí. Había temporal. Claro, o mar baixou moi rápido. Cando hai temporal baixa moi rápido, pero tamén sube moi rápido. Claro, así como baixa, vas facendo como unhas pasantes pola auga e tes sitios de area para traballar. Entonces, foron para a punta, fomos indo para máis lexos. Claro, de repente o mar empezou a subir moi rápido. Claro, a xente decía, vámonos, que o mar está subindo moi rápido, pero houve algunhas que non quixeron salir, que estaban apañando ameixas e non quixeron salir. Entón, o mar veuse tan rápido que quedaron ali atrapadas. Entón, que fixeron algunhas? Xuntáronse en cadena, unhas a outras, e pasaron, pero outras tiñan tanto medo que non quixeron pasar. E se agarraron ás columnas do puente. E tuveron que ir mariñeiros coas embarcacións a sacalas da auga. Se non, quedaban ali. Un pequeno susto para esas mulleres que quedaron aí. Cando eres pequena, soñabas con traballar no mar ou pensabas no teu traballo? Pois non tiña moi decidido o que quería ser, por eso cando terminín os estudios non quixen facer máis, porque tampouco tiña idea do que quería, e como o que vivía era o do mar, meus pais eran mariñeiros, a miña familia era mariñeira, e me gustaba, pois decidín ir por aí. Eu son Alejandra e teño curiosidade por saber que aparellos utilizas no teu traballo diario. Que aparellos? Pois, a ver, utilizamos un rastrillito, xa vos los enseño despois, que ven sendo como un rastrilliño pequeno, como o que ten calquera nai para andar na hortiña a quitar unhas ervas. Ese usámolo para andar así cando andamos á ameixa japónica, que está moi arriba, ou ao berberecho. Raspamos así pola area e xa nos sale o marisco. Depois temos un ganchelo
que tamén me lo enseño despois, que é cando andamos ao burato da ameixa. A ameixa marca o sitio onde está. Cada ameixa fai un burato distinto. Entonces, no verano, sobre todo, que é cando mellor se ve, ti vas pola playa, ves o burato, dis, isto é, pois, esta ameixa. Daslle co ganchelo ese e xa quitas. Despois aquí na isla traballan moito ca lejoña, e nós alá en Vilanova traballamos co rastrillo, é un rastrillo grande, que ten así varios dentes. E despois tamén traballamos ca horquilla, na auga. Iso na auga. Tamén lo trouxen para enseñar. Eses son así en general o que temos. En que praias traballas? Pois, a ver, cando era xoven, empecín aquí na isla. Traballase generalmente todas as playas. Todas as playas producen ameixas. Unhas máis e outras menos, según as mareas, según teñen máis alimentación ou menos alimentación e dan máis produto. En Vilanova igual, todas as playas traballamos. O Esteiro, as Sinas, o Terrón, todo terreno de praia se traballa. Incluso o que pensades que é fango e que dis aí non hai ameixas, hai ameixas. Podenos falar un pouco do marisco que colles? Sí, claro. Nos collemos ameixas, temos a ameixa fina, que crece moito, ten un bo tamaño, suele ter o maior precio, é a ameixa que máis vale. Nos aquí chamamos ya ameixa san, pero por aí adiante é a ameixa fina, vale? Depois temos tamén a babosa, que é máis pequena, pero tamén ten un bo tamaño se a deixas crecer, é a japónica. Nós en Vilanova traballamos moito co japónica, porque produce moita japónica o marisco ali as playas, máis ben japónica. E aquí teñen algunhas playas como o Bao que producen moita babosa. Nós non temos playa de babosa, podemos coller unha pouquiña, pero non temos unha produción grande en babosa. Cal é o teu produto favorito do mar? O meu ameixa san sempre, porque é a máis cara. E máis é moi bonita, aí de la ver, que tamén a trouxen para que a vexades. Eu son Andrea, supoño que xa me coñeces. Quero saber que o que máis e o que menos che gusta do teu traballo. Pois o mesmo que dicía, o que máis? Pois que podes falar cas túas compañeiras, botar un chiste, un conto. Eres ti autónoma, xe digo, que terminas cando ti queres, empezas cando ti queres. Bueno, tes esas horas, non? Porque o mar che deixa ese tempiño para traballar. Tes conversacións, podes falar, podes de todo. E o que menos, pois eso, os temporales, o mal tempo, o sol que queima, todo en general. Podes nos contar algunha anécdota túa traballando no mar? A ver, unha anécdota, pois non hai moito, este inverno que pasou, estábamos traballando, ca horquilla, que eso é traballar no mar. Entón, o mar xa estaba alto, porque claro, estamos a aguantar hasta o último para coller mellor produto. E o mar xa subía, xa estaba bastante alto. Entonces, como ti tamén nos traballamos na auga e tes unha boa profundidade para poder aguantarte na auga, pois aguantamos. Claro, nesto que íbamos todos salíamos da auga, eu xa era casi das últimas, iba chegando a terra, e xusto unha muller que viña detrás miña, era maior, un pouquiño maior, pois volcou. E claro, vamos a enseñar o traxe, eso encheuselle de auga, non era capaz a subir para arriba. Entonces deixen o marisco correndo, fun a sacala. E a muller, claro, estaba co gorro, ca mascarilla que nos mandaban ter, e non vía para onde sair. Tiña a cara toda tapada. E saquina da auga, así rápido, e quedou moi asustada dese día. E quedime moi satisfeita porque como se lle salvara a vida, sabes? Eu tampouco me din conta do risco que corrín ao botarme a correr, porque ti cando saes na auga non ves as pedras que poidas tropezar e caer. Entón, só vin que a muller se afogaba e decidín correr a sacala. Tiveches algún traballo aparte do mar? Cal che gusta máis? Sí, tuven, porque, a ver, o marisqueo é moi bonito, pero gañase pouco. Entonces, cando na vida necesitas máis diñeiro, pois tens que buscarte a vida noutros traballos. Entón, eu empecín mariscando, pero despois fume á industria textil, era costureira,
Estuve moitos anos cosendo, pero tamén foron temporadas malas porque tamén cerraron moitas empresas. Aquí había 3, de certo estuve en 2 delas, cerraron. Estuve en outra nun polígono que hai aí que tamén cerrou. E despois tamén estuve en outra en Pontevedra que tamén cerrou. Aquí o textil cerrou todo. Casi todas as empresas se foron para fora. Entonces, volvín ao mar. E o que máis me gustou? Sempre me gustou moito mariscar. Sempre me gustou moito o marisco e a vida do mar. E tamén traballín no marisqueo a flote, que aí trabállase cun raño. Non sei se vos explicaron algunha vez, non? Sí, pois a flote fun cun raño, pero ese é un traballo moi duro, porque o raño desfalla pesa. Sí. Gustaríache que un dos teus fillos adicarase ao mesmo que ti? Pois mellor que non. Porque o que vos decía, está moi ben, traballas poucas horas, pero as ganancias non che dan como para manter unha familia. Sí, para aportar na casa, se tes outro sueldo, para aportar na casa, atender dos fillos e da casa, pero non para manter unha casa. Hai xente que sí ten ese traballo, pero ten que ter outro aparte para que lle dea para vivir. Moitas grazas por axudarnos a coñecer máis sobre o teu traballo. Esperamos verte pronto polo noso cole. Ata aquí a nosa entrevista e vémonos no próximo programa de Radio Carcamán. Ok, gracias. Cando que irades estou aquí de novo.